Centos de estudantes de cuarto da ESO dos institutos da comarca participaron este xoves no Auditorio Xosé Casal de Viladecruces nas quintas xornadas de orientación laboral. Unhas charlas organizadas polos institutos Laxeiro e Ramón María Aller de Lalín, Pintor Colmeiro de Silleda e Marco do Camballón de Viladecruces. Con elas, os centros pretenderon explicar as súas ofertas formativas e axudarlle aos alumnos a decantarse por unha especialidade. As xornadas foron inauguradas polo xefe territorial de Educación, que sinalou o aumento de matriculación na formación profesional. Pois sí, efectivamente estamos comprobando que nos últimos cursos, sobre todo nos dos últimos, no ano 2008-2009, no curso 2009-2010, o aumento de matrículas en formación profesional supera xa o bacharelato, cosa que é un fito histórico, que non acontecía antes, e que temos os programas de cualificación profesional moi demandados e que en moitos casos pois supera con creces a propia oferta sobre a demanda, non? As especialidades con máis saída hoxe en día, as de hostalería e automoción. Pois fundamentalmente eu creo que hai dúas que en este momento superan a demanda. Nese sentido, creo que o que é hostelería é a través das dúas centros que temos na provincia, que son IES Manuel Antonio e o IES Carlos Oroza en Pontevedra, un en Vigo e outro en Pontevedra. Creo que neste momento moitísima xente, como dicían os directores, de que en cuanto rematan os ciclos, pois son moitísimos os que as persoas do sector hostelería que acuden pois para contratar este xente especializada. E logo despois está tamén o sector da automoción, que tamén acada un número importante de contratos, fontanería, instalacións eléctricas, etc. Tamén as especialidades da rama sanitaria están tendo moi boa saída no mercado laboral.